Pampín naceu no Faramello, en Rois. Estuda cos seus irmáns no colexio de Calo, pero dos tres só ela quere ser cantante. Filla do dono do mítico restaurante Pampín de Teo, Pili saca o primeiro disco con 16 anos, un éxito que vai marcar o seu futuro. Virían despois o Galo ou Mesturanza, cancións que a día doxe xa son clásicos en calquera verbena. Pasaron 3 décadas e todo este tempo fixo que Pili Pampín se convertise na última gran diva da música popular galega. Pois hoxe está con nós Pili Pampín! Boa noite! Boas noites, Pili! Así que, Pili, hoxe ves acompañada co teu equipo familiar, non? Son os tres son meus irmáns. Como se chaman? Pois temos a María, María, temos a José e temos a Ramón. trouxeches a familia inteira. A familia, sí, porque a burra da familia son eu, entonces eles como teñen máster en todo, pois vamos a arrasar. Xa está, pois... Que se prepare de Monforte. Pili, vente comigo, vente. Vamos. Ven comigo, séntate aí ao lado de José Manuel. Eu estou preparado para tratarte con todo cariño, porque tiña moitas ganas de conocerte personalmente. Claro que sí. Porque eu teño un respeto moi grande. Claro. Así Pues que solo por eso vamos a rivalizar, pero ben, sanamente. Pero vou a ganar. Sanamente, pero vou a ganar. Os mellores da clase están por aí. Viaxar un pouquiño polo aquí, remexer no baúl de Pili Pampín e José Manuel, a ver que aparece por aí. A ver que palabra nos aparece na pantalla. A ver. Cincenta. Sí, Cenicienta. Quen te chamaba así? Miñas amigas. Por qué? Porque papá viñaba a buscar ás 12 a todas as festas. Sí? Non che deixaba quedar unha hora máis. Non era como hoxe en día, con unha verbena empeza ás 11:30, 12 da noite, agora empezan ás 6 da mañán. Antes as verbenas empezaban ás 9 da noite e acababan a unha hora razonable como podían ser as 2 da mañán. Que debía ser así a ser agora, Que debía de ser agora, así reivindico que sí, por favor, as comisións de festas. Sí. Entón, claro, chegaba ás 12 e non me quedaban os zapatitos, quedaban a mala leche ali no campo, que cando mellor estaba pasando, aí viña papá, vamos! E non había excusa, E a ver que fotografía nos aparece agora nesta viaxe do tempo. Pili! Aí estamos. Según que ao lado había unha cociña de leña. Os baños que había antes. A mí mañábanme cando era cativo ao lado da cociña de leña. De leña tamén, eso facía miña abuela tamén. Sacaba agua quente, acordaste da cociña de leña? Sí. Lembras, máis ou menos cantos anos terías aí? 3, pode ser, quizáis, máis? Un aniño e medio debería ter, ou 2 como máximo. Ai, eras grande, de cativa, Sí. Non, si salí impotente daquela. Pili xereu unha muller potente. Sí. E como era vivir na casa de Pili Pampín, aí daquela época? Pois mira, esa casa foi o primer bar que tuveron meus pais, que era nas curvas do Faramello, e montaron un bar, unha taberna. E dai coñeceunos moitísima xente, porque miñas aboas, en paz descanse, cociñaban de película, miña nai tamén, entón, iban a comer empanada de millo, iban a comer esas nécoras que valían a 2 pesetas, todo eso. E desde aí, despois, a raíz dese pequeniño ultramarinos, foi cando despois se formou o gran restaurante Pampín. O restaurante, que foi onde te criaches ti. Sí. Eu aí pouco estuve, eu estaría hasta os 2 anos e medio, despois marchei con miña abuela, eu podo decir que me criou miña abuela, sí. Te criou tua abuela. Porque meus pais estaban sempre... Tedes o restaurante? Non, xa non. Que pena, iba a comer eu, sí. Xa non, claro, estaba super invitado. Nese restaurante había un montón de espellos, e parece ser que cando se pechaba o restaurante, quen crees que aparecía por ali mirando os espellos e cantando? Menda Lerenda. Non facía falta que cerrar o restaurante. Eu pensei que era a porta pechada xa cando marchaban, te mirando o espello. De feito, a aldea toda escoitábame, porque claro, semejantes altavoces que tiña para poñerllos das bodas. Claro, ti aproveitabas. Eu ponía o disco da Pantoja de Marifé, baixaba a voz a elas, eu cantaba por riba e mirábamos o espello. Eu imaginaba que era ela. Claro. Pero pasaba horas. Moi ben, pois imos empezar a xogar nos mellores da clase. Imos facer a primeira proba, que eu creo que se vos vai dar fenomenal, e o que ides pasar moi ben. Que medo.
Que medo. Eu era a millor da clase. Eu tamén. Eu pasaba a mitad da semana no pasillo, pero ves. Castigada. Ímolo a ver, ímolo a ver. Vamos a ver. Vamos a ver, Vamos a ver. Quen che vai axudar para esta proba? Ai, que me vai axudar? Pois mira, xa meu irmán Ramón, que xa é o primeiro que Ramón, está aí. Venga, vente va. comigo. Vamos alá. Pili, vaite sentando. Vamos a sentar. Xa coñeces. Teño aquí unha frase popular galega Sí. e el vai ter que intentar vocalizar moi ben. Vale, seguro que un son da casa é a máis larga que hai, non? Tes música? No. Non tes música, Non vale, teño xa dicía que me estás escoitando, non Ahora imos vou mal. dicir que sí, teño música, estou a tope. No. Ahora ten música, ben, ahora sí, ahora ten Esta é unha música. tulería. É unha tolería. Ah. A ver. Estás na horta e non velas berzas. Vale. Ben. 1 minuto de tempo, un punto en Esta é para xogo. tolear, Pili, toleando e a proba empeza xa. Estás na horta e non ves as berzas. Estás... Na horta, hostia. na horta, estás na horta. Estás a outra... E no, estás na outra e non ves as berzas. Noutra non. Estás ás verdes e ás maduras. Estás na horta. Estás aos... Na horta, na horta. Hostia. Estás na horta e non ves as berzas. Estás ás verdes e ás maduras. Estás na horta e non ves as Ostra. berzas. Estás na horta Na outra... e non non. ves Ves as berzas. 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 Estás na horta. Na horta e non ves as berzas. Estás na ostra, non ves... Gai, casi. Estás na horta. Eso, repite. Estás na horta. Ostra. Estás na ostra. Tiempo. Esperad. Tiempo. Un momento. Estás nas hostias. Pili entendeu, estás... Nas hostias. E que máis, dixete? Non sei que das berzas. Ti dixo, estás nas... Non vale. Non vale. Non sei. Non vale. Estás nas berzas Sí, ou algo así. sí. E a frase era... Estás na horta e non ves as berzas. Na horta, Pili, horta. Outro briño. Case, pero non hai punto nesta proba, nin para Pili, nin para Pili, nin para José Manuel Parada. Ela Nada. quedou un pouquiño millor, Quedou un pouquinho mellor. Entendiste as berzas, As polo berzas, menos. as berzas. Polo menos, Sí, pero entendeu a da metade da horta frase. non me iba, É moi difícil. Eu da horta, moi chico, que difícil. malo levo. Ademais, cando pensas que é unha palabra, logo cambiar é máis Sí, complicado. Sí. A cero estamos. A cero, Bueno, a cero. pues, Non gañastes puntos. Gustan vos os animais? Hai moitos Sí, animais, sí, moito. Sí. Entón saberedes un montón de datos curiosos dos animais. Bueno, sí. Bueno, dos gatos, dos perros. Ben, pois eu Os vou vos cabelos. dicir diferentes afirmacións de animais Sí. e vos tedes que dicirme se son verdadeiras ou falsas. Ou falsas. O que credes? Son 3, non? Podemos pedir axuda, Ikio? Sí, podedes pedir axuda ao público, aos vosos compañeros que para bueno. iso viñeron, para que vos Claro. axuden a gañar o título dos mellores da clase. Verdadeiro, Entón, falso. eu vou ler unha afirmación dun animal, vos escoitades, pensades e decidesme se é verdadeiro ou Ou falso. falso, vale. Non copies, Pili? No, no. Tú de Podedes rapaza facer- copiabas moito na escuela, que nos dixeron en mí. Podedes facer Pois estrategia era que verdad. queirades, podes esperar a que marque ele e logo marcar ti, podes facer a Pero se o estrategia animal que vai queirades. ser distinto. Ah, bueno. No, Creí que distinto era no. Ai, no. No, cousa para ti para é o mí. mesmo É a pros mesma dous. pregunta A pros mesma? dous? Sí, a mesma pregunta vale. pros dous. Pois entón non me mires Non tampouco. copies, E hai 3 puntos en xogo, cada unha que acertedes un punto. Ollo, que poden ser as 3 Non verdadeiras, Vale. as 3 falsas, 2 verdadeiras e unha falsa. Vale. Moi ben. Entón vou ler a primeira. Vale. A primeira, O primeiro animaliño que aparece aí na pantalla son as bolboretas. as bolboretas. As bolboretas son moi románticas e atraen a súa parella cun perfume que segregan elas mesmas. Isto é verdade. Pero, é verdadeiro ou falso que a lingua das bolboretas ten forma de espiral? Verdadeiro ou falso que a lingua das bolboretas ten forma de espiral? Sí. Non. Cala, era unha tontería.
A ver, o equipo de... Podedes falar... No. Pili, dalle a Se risa. falamos, escoítanos tamén, Pili. Está claro, no, falar non, pero Copia. bueno, ya Sí, está. tapa ben, tapa ben. Non pasa nada. Pili, ti marcaches verdadeiro desde o primeiro momento. Por qué? Porque me dixeron meus irmáns. Lingua de espiral. As bolboretas teñen a lingua en forma de espiral. Por que decides vos que é verdadeiro? Eu nunca lla vi, A quen? A lingua mariposa. Porque sí, me soa. Soache de lelo en algún De lado ou algo. lado, sí. E o equipo de Xosé Manuel Parada? Uxío, A mí soame que na película da lingua das bolboretas, eu creo que era Fernando Fernán Gómez que contaba yo pequeno, contaba algo da lingua. verdadeiro, dice que é verdadeiro. O público que? Verdadeiro. Verdadeiro. Pois teño que dicirvos Que é falso. que é verdadeiro. Punto pros dous. As bolboretas aliméntanse de líquidos que toman das plantas grazas á súa forma da lingua, en forma de espiral, que se chama probóscide. Daqui ya te vou me fijar. Eu tamén, cando vea xa unha bolboreta, saco a lengua. Exacto, porque se ten esa forma tan bonita. Bota a lingua fora, quero vela. A ver o seguinte animaliño que aparece. Son as toupas. As toupas. A Pili danlle asco as toupas, Da, pola no. cara que puxo. Teño unha piscina feita un Cristo. As patas dianteiras das toupas teñen forma de pá. Están equipadas con cravos curtos e fortes para cavar túneles baixo a terra. Isto é así. Sí. Pero, verdadeiro ou falso que as toupas son cegas? Non mires. Verdadeiro ou falso que as toupas son cegas? Pongo verde. Os dous equipos aconsellan que é verdadeiro, non? Pili, cambia que vas a perder. No, que conozco eu ben aos bichos eses sí. Ademais, non dubidaron, Non. Uxío, por que crees que é verdadeira? Porque se van á piscina de Pili que non saben onde van. É o equipo de Pili, por que decides que son cegas? Porque hai un refrán moi famoso en Galicia, non? Que eres unha toupa, por que non ves? É verdad. Vale. Non lle queredes preguntar ao público, que xa vos digo que ás veces hai que facerlle caso ao público. Neste caso, o público que di. É fácil estos, son feos. Vale, pois nesta ocasión teño que dicirvos que verdadeiro ou falso que as toupas son cegas Verdadeiro. é a É resposta verdadeiro. A mellor é É unhas que ven, verdadeiro, eu que non é sei. verdadeiro. falso. No. Sí. Os ollos das toupas son pequenos e están protexidos polo seu pelo. Teñen os ollos protexidos polo seu peliño, como podes ver aí no vídeo. Aínda que a súa visión non é moi boa, porque certamente non ven moi ben, sí que lles permite distinguir, por exemplo, do día e da noite. É dicir, non ven moi ben, pero ven, non son pero cegas. non ven ben. É un mito que temos todos na cabeza, así que desmontamos o mito. Así que as toupas saben moi ben o que fan na túa piscina, Pili. No, no césped. Ou no césped. Teñemos ou no levantado de todo. Empataos, Pili. Van a hacer que Claro, a repartir nadar o á piscina premio non entre van, tú e claro. eu. Sí, ó. 1 millón de euros. Non somos listos. 1 millón de euros, 500.000 para ti. 500.000 para mí. Exactamente. Imos a ver se hai desempate nesta terceira e última afirmación deste último animaliño que son, animaliño non, animal ben grande, as baleas. A balea pode medir ata 30 metros e pode pesar unhas 190 toneladas, o que a converten no animal máis grande do planeta. Pero, é verdadeiro ou falso que as baleas teñen máis de 100 dentes? Máis de 100 dentes. Non digades nada, que ve ela e pon o mismo, Verdadeiro ou falso que as baleas teñen máis de 100 dentes? Podo ir a preguntar? Sí, vai ali a Porque preguntar. senón a Pili o que dicen os meus, Sí, bueno, claro. si Non vai a gañera. ser que Pili Ti vai te copie. que eu estou contando. Aí estás contando. Estou pensando en Moby Dick. Estou contando. Mentres Pili conta na súa cabeza os dentes que pode ter unha balea, Xosé Manuel Ten Parada. moita boca de Nuestro Señor, Ten moita boca,
Xa pasaches de 100, verdad? Sí. Xa pasaches de 100. Xa estou informado. Sí? Ai, que difícil os tes, Pili. Entón, neste caso, ides poñer a raquetiña os dous Como ao era a mesmo pregunta, tempo. perdón? Sí. Verdadeiro ou falso que as baleas teñen máis de 100 dentes? Tú que dices? Pensade ben a resposta, Tú que pensas, Pili? No, foche salir. Pode haber pregunta un pouco trampa. Quero saber o que vou poñer eu. Pili sigue contando os dentes da balea, pasou No, xa de xa os 100. teño claros, Ah, xa xa os os teño tes claros, claros. sí, Vale, sí, vale, sí. vale. Pois eu xa sei o que teño que Eu poñer. tamén. Preparados, Liz, cando diga María, levantamos. Mentras, no. Verdadeiro ou falso que as baleas teñen máis de 100 dentes? A de unha, a de dúas e a de tres responden os nosos famosos galegos. Vale, aquí vai haber desempato. Oye, Desempate. que cambia a cousa. É falso, Pili. Ai, bueno, eu tuve contando as de É Mobilic. falso, Pili. Verdadeiro ou falso que as baleas teñen máis de 100 dentes? E neste caso rompemos o empate e o punto vai para Xosé Manuel Parada. É falso. Xosé Manuel, sabes por qué? Te das conta que é falso, Pili. Pero é falso, non ten dente. É moita Por que boca de falso? máis, Non teñen señor. dentes. Porque non teñen Non dentes. teñen dentes. Efectivamente, non teñen dentes, Pili. Como non ten? Non teñen Non dentes. como te as baleas, quedas? Non teñen dentes. Non teñen dentes as baleas, e ti contando os dentes. Non teñen dentes. Aquí Qué nas playas en Galicia temos moitas. Qué bonito es ganar, Pili. No, Qué pena espera. que no sepas Isto lo que es promete, isto ganar. promete. Qué bonito es Eu ganar. vou deixar do diante porque eres o invitado. Xosé Eu cando Manuel. casa non teño problema ningún. Pili, que tal che dan as matemáticas? Fatal. Pois, iba che dicir, tes a oportunidade de empatar con Xosé Manuel Oiga, Parada? Pili, fatal porque é como a miña abuela, conta por os dedos. Ela suma. 1 más 2, 3. Exactamente. E ti das che ben? Non, fatal. Tamén Eu tamén fatal. conto. Eu conto por os dedos. O único que conto ben son os cartos. Eu tamén, eso. Conto eso, bueno. Aunque Pois, aquelo, mira, Pili, o cambio, cando foi da peseta ao euro, non entendía nada. Eu facíame un lío tremendo. Pero... Así que os cartos contádelos ben. Sí, Ben, sí. moi ben. Pois que hai que contar, Home, miña que o filla. diñeiro... Pronto, eu pronto acabo. Igual se vos dá ben entón esta proba. A A ver. ver. Proba de matemáticas. Pois, si xa me dixestes que se vos dá ben contar cartos, pois mirade que ben vos sacai esta proba de matemáticas. Vou vola explicar. Aquí temos tres petos con diferentes moedas. No primeiro hai moedas dun céntimo, no segundo moedas de 2 céntimos e no terceiro moedas de 5 céntimos. A vosa misión vai ser acertar que cantidade hai en cada un dos petos. Cantos céntimos hai? Non, canto diñeiro hai? Canto 5 euros, diñeiro? 10 euros, Ah. gaña... A que hora podemos acabar o programa? Digo, Non podes tocalo. Ai, non podo tocalo. Pa A que vos? falaríamos dos cuartos, Pili? Porque eu lembrome, bueno, a min sí que me daban paga do domingo, non sei a vos se vos daban a paga do Sí. domingo. Que facíades vos coa paga do domingo? Iades a comprar... Eu ir ao cine, Coa paga do domingo, ibas al O xuntando... cine, claro. Poñían dúas películas. Sí. Unha detrás da outra. Sempre Marisol, Joselito, Rocío Dúrcal. Eu estaba esperando, ai, que estrenan unha de mi Rocío. Eu pensei que me vas a decir que ibas a comprar chuches. Despois, Seguro que Pili co que tamén. quedaba, No, sí. é que a mí non me daban paga. Daban a paga cando salía. Cando non, non. Entón, a vosa misión vai ser acertar a cantidade que hai en cada peto. Empezamos co primeiro. Gaña, hai 3 puntos en xogo, por cada un hai un punto, Sí. e gaña quen diga a cantidade exacta ou quen se achegue por abaixo. Quen pase a cantidade non Perde. puntúa. Perde xa directamente. Non hai que pasarse. Non hai que pasarse, hai que acercarse por Iré abaixo. contando, a ver cantos pode haber. Entendido? Sí? Pili, telo claro? Eu sí, pero... Sí. é Vale, pois complicado. imos empezar coa primeira, que ten moedas dun céntimo. Vale. Todos son monedas dun céntimo. Podedes preguntarlle aos vosos equipos, Claro, e ides sí. pensando a cantidade, e logo Que non dicides... oigan, que non oigan. A ver, A primeira. lembrade que eso, a primeira. De momento a primeira. A primeira. Un céntimo. Lembrade que o importante é non pasarse, é mellor quedarse por abaixo. Pero Pili fai todo en segredo, porque é que claro, Cantos céntimos ten un euro? Céntimos ten un euro. non queren copiar un ao outro. Ben.
xa se están competindo de verdade, Vamos por partes, non, María? Primeiro decimos xa a primeira, non? Primeiro a primeira, sí. Primeiro, Pois eu xa o teño. ti xa o tes. Sí. Pili, Non penses tanto que esta xa te verás como... Ya empatamos O aquí. bulto, Ben. ves, de contar as propinas vai o bulto, xa. Aquí, sí. entón, neste primeiro peto de moedas dun céntimo, Pili di que hai canto diñeiro aproximadamente? 2,50 €. 2,50 €. Eu penso que hai 2,20 €. Moi ben. 2,50 €. Tens que Pili copiar todo o que eu digo. Non copiei, No. non copiei. A próxima digo ti primeiro. Home, sí. 2 €. Que Pili dixo carácter ten esta muller, por Dios. 2,50. Non sabe perder. 2,20. 2,20, Xosé Manuel Parada. No, hasta ahora E non sei a chegar. cantidade que hai aquí gana quen se achegue por abaixo ou Por quen abaixo. acerte, Era evidentemente. se pasou. xa. 2,50, 2,20, 15 €. Así que, Ninguno. punto para Pili, Happy. porque se achegou ela máis, 2,50 e máis que 2,20. 250 euros. 2,50 Parada. Como se achegou un pouquiño máis, Acheguei Pili. máis, que dixeches menos. Achegaste un pouquiño Anda, máis. chúpate esa, veña. Xa Hai vos que dou unha perder. pista. Venga, vamos. Veña, moedas de 2 céntimos. Son moedas de 2 céntimos. Pero son Credes doble, que hai son aquí? 2 euros. 2 céntimos. Si na primeira había 15 €. ¿Cuánto había Claro, na primera? temos tan metido na cabeza cos céntimos. Había 15 euros. Non na vale, primera. son que che queda aí o último da carteira, sempre se andas regalando, e poi pues compra algo. 2,50. Y hasta un poco más de la mitad tiene que haber 20, 25. Mal calculado. Concentrada co seu equipo, agora mesmo. Cantos puntos ten Pili agora, entón? máis da metade. Así, más de la mitad. Hala, Facemos xa non fai recuento. falta pensar tanto. Xa está, Pili? Si Xa había está. 15. Valo dicirti primeiro, ou dicimos ya Parada? No, toca ya Veinte. él. Que diga Si Parada. non, xa sabe como decir, eh. Vale. Veña, voulle facer caso a Pili. Pili volve Xa outra vez olle- ao xa seu llego. equipo. Xosé Manuel, ti xa o tes claro, non? Sí. Canto pensas que hai Estaba neste 2 peto? € arriba, 2 € máis, 2 € menos. Sí, xa copiaron. A ver, Xosé Manuel, apostade, que logo podedes cambiar se queredes, 17. 17 €. 17 €. E Pili di Eu digo 46 €. 46. 46 generosa. di Pili. Que diferencia? Na primeira fuches moi axustados, aínda que non tiña nada que ver coa realidade. Ai, 26, perdón. Ah, non vale, xa non vale, No. no. O dito Sí, queda. entendí Está mal, sí. aí grabación. Entendí aí. mal. Bueno, perdón, equivoquei. No, sí que vale, 26. 26. Podes cambiar, Podes cambiar agora tamén, Parada, non pasa nada. Non sei que dixe, non sei. 17, non dixo? 20, Pode ser, 21. verdade? 20, pon 20. 21 cambio, Ale. 21, entón 26. Sí. 21 e 26. Entendí 46, Sí? perdón. Último, non? 21 e 26. Xa non cambiamos máis. 26 Pili, 21 Parada, 15. Ganei. Así que No, pasei. ningún dos dous, Ningún, porque vos pasei. pasaste. Hai o mismo. Hai o mismo non que mesmo. noutro. Hai o mesmo. O mesmo. Agora, aquí hai moedas de 5 céntimos. 5 céntimos. Pili quedou en shock. Eu quedei flaseada ahora. Ahora temos que acertar esa. Sí, De cinco acertar céntimos. esta, Está última. máis cheo. Está cheo e encima son de 5 céntimos. Sí. Cantas Así pode que- haber? Por lógica, Que mal se dan os cuartos. Ahora xa o temos moi claro. Pili quedou con cara e dicir, como puiden fallar isto? Sí, estaba convencida de que había aquí Xa está, 26 eu non euros. necesito máis tempo. Moi ben, Eu xa teño claro o que hai. Tamén lle podes preguntar ao público, se vedes que igual A ver. o público ten Canto queres que hai aquí? Pesa, mira, canto hai aquí? De 5 Son de 5 céntimos. céntimos. Vos, canto? 25, 27. Ahora ten que empezar a Pili. Porque antes Sí, empecé da eu, igual que xa non empece, me porque acordo. logo podedes cambiar se queredes. Pili, ti telo claro, non? Queresme dicir canto hai aquí? Non, antes de que chegue aquí, non. Pero que logo podedes cambiar, muller. No, sí, no, que este despois diu que dixo eu, non.
Entón, ídelo, xa sei, teño unha idea. Hoxe pausa sei de que pé coxeo. Ídelo dicir ao mesmo tempo, a ver quen entende, que aí están axudando os meus compañeiros poñendo a orella e os de son xa escoitan todo perfectamente. Está máis chea, 5 céntimos. Está máis chea, que máis chea está, podemos dicir. Por eso me levou a mí no golpe. Ya está, empeza ela, eu son. Xa que non queredes empezar ni un ni outro, decide ao mesmo tempo que teño os compañeiros de son moi atentos, así que a de 3 decides me cae aquí. 1, 2, 3. 75. 75. Un 47 e outro 75. 75 euros. 75 euros. E ti 45. 47. 47. 47. 47. 75, dixetes. 75. 50 euros! Ningún. ¿Cuánto dice? 47, le doy por abaixo. Eu sei perder. Xa sei. Non como tú, eu sei perder. Sí que se dá ben contar cartos, Pili, sí que se che dá ben. Apenas que Mira nos ela, teño. cos cuartos. Dáseche ben. O que faría na taberna cos cuartos. Así que, Entraba o Pili, 2 caixón, puntos Elisa, para sacaba ti os nesta cuartos e prova de contaba os matemáticas. Pili, arrasaches na prova de matemáticas. Sí, chica, non sei que facer con tantos cartos, con tantas monedas. Que ben se che dá contar o carto, Hombre, daste conta. eu acabo Pero pronto. non te preocupes, José Manuel, porque agora mesmo vas gañando, quen vai gañando, perdón, pim pam pim, por 3 puntos e 2. 3 puntos a favor. Chica, A un puntiño, Pero, a un nena, puntiño. pero si non ganou tanto, Ai, non, ó. Que tal se che E dá a logo as monedas historia? todas? a historia. A miña historia A moi miña boa, ben. cousa loca. Dáseche ben, A miña Pili? historia, Sí, ai, maravilloso. Sí, eres de estudantes, acabas... Eu chapaba todo o libro de historia bueno, Ahora leo hola. Os teus irmáns poñen cara Lecturas. de mellor tapámonos a cara. As historias dos príncipes. Pois as agora, historias dos gustábame máis artistas. mujercitas. Agora toca viaxar no tempo Sí. e imos a facer a prova de historia, que consiste en escoitar un telexornal dun ano para cada un de vós diferente que corresponde pois á vosa época da infancia, á vosa época de cando erades cativos. No caso de Xosé Manuel Parada, imos escoitar un telexornal do 1966. Yo no había nacido. Imos En el escoitar... 66. Sí, sí, eu non. El programa está equivocado. Está equivocado. Yo en el 66 yo no había nacido. Como pode ser? No, tenéis los datos mal, ¿eh? De todas formas, como eras moi bo Es decir, estudante en que si fuera en historia... el 66 que había nacido, Estaba yo facendo tendría... comunión, que eu sei. A comunión máis ou menos Bueno, por da aí. igual, eu sei un moito de historia Por iso, e adáptome. por Pero el iso. programa está Por iso. equivocado. El programa tiene los datos mal. Como sabes moito de historia, non vai haber ningún problema, porque Sí. imos escoitar 3 noticias e unha delas non é que sexa falsa, senón que non pertence ao 1966. Esa vai ser a túa misión. Pero no 66 non me enteraba de nada. No 66, Igual o teu sabía equipo eu. sí, ou Eu por era aí, pobre, a miña familia non tenía televisión, Nada. non veíamos nada. Había televisión no 60. Había. Eu que sei que eu non había Na nacido. cantina, tiñas televisión na cantina. No mar. Que eu non son do 66. Non naciste no 66. Engañaronme, Pili. Dixeron, vamos a poñer a presentadora máis bella da televisión de Galicia. Para que faga un xogo bon contigo. Sí, exacto, unha parella boa. Non había nacido a Pili Pampín. Non vos preocupedes. Non entendo nada. Eu estou a escoitar o telexornal de 1978. Benvidos ao clásico telexornal de 1978. Galegas e galegos. A nosa lingua ten nova casa. A Real Academia Galega escolle un lugar ben senlleiro para a súa nova sede. A antiga casa da escritora Emilia Pardo Bazán na Coruña será a fortaleza que protexa as nosas letras. Agardemos que a nova sede sexa tan acolledora para o idioma como foi a cidade de Pontevedra co cantante Miguel Ríos. Ningún outro espectáculo reunira tanta xente no pabillón municipal dos deportes da cidade de Lérez. Miguel Ríos ofreceu un concerto histórico ante 8.000 fillos do rock and roll que bailaron ata ben entrada a noite ao ritmo de Bienvenidos. E benvida é tamén a última superproducción de Hollywood. É un paxaro? É un avión? Non. É o superheroe de moda, Superman,
O mítico personaxe de cómic chega ao cinema cunha adaptación moi ambiciosa. A película converteuse na produción máis cara ata o momento, polo que a expectación para ver o heroe da capa vermella é máxima. Iso foi todo dende 1978. Sexan vos e non crucen, sen mirar para os dous lados, claro. Resumindo, Pili, facendo un resumo, as tres noticias do 1978, en teoría, son: a Real Academia Galega múdase á antiga casa de Emilia Pardo Bazán; segunda, Miguel Ríos actúa en Pontevedra ante 8.000 persoas; e terceira e última, estrean Superman, a película máis cara ata o momento. Cal destas non é de 1978, Pili, que está concentrada? Pois Miguel Ríos si foi a actuar a Pontevedra, pero non sei se foi no 78, si que non o sei, pero si foi a Pontevedra. Foi no 78? Real Academia Galega múdase... Podo chamar por teléfono ao meu marido, que tuvo ali? No, como din do teléfono, por agora non temos. No 78, a ver, espera, no 78... Podes preguntarlle aos teus irmáns. Por que non trouxeche o marido? Está aí fora. Todos sois irmãos. Está aí o fora. marido. Pero, chus... O marido está por aí, pero marchou xa. É que eu tiño... Dame pena que perda, pobre, non? Dame pena. Tiña 8 anos, eu. Que bo compañeiro, Sí. Que non ves que vas perdendo, se gañas estás empatado. Vou decir a de Miguel Ríos. Sí, porque penso que non estuvo no 78. Pili di que Miguel Ríos actúa en Pontevedra ante 8.000 persoas, non foi no ano 1978, e isto é... Oh, que era mentira. Verdadeiro. É falso que fora no 78, foi no 82. No 1982 tiñas ti razón, ibas ben encaminhada. Así que puntiño para os dous esta proba de historia, noraboa. Pero como vamos? 4-2. 4-2. Eu tamén ganei. 3 para Parada, 4 para Pili. 4-3. Aquí temos esta estrutura de libros, sabedes, con autores galegos. A vosa misión é ir sacando libros da parte inferior, da media ou un pouco máis arriba, e cada libro que saquedes tedes que colocalo na parte superior. Sacades e poñedes na parte superior. Hai que sacar o libro completo e colocalo arriba. Por suposto, gaña quen consiga non tirar a estrutura. Aquí o que importa é non tirar a estrutura. Pero vamos de un en un, non? De un en un. Primeiro saca un libro Xosé Manuel, logo Pili Pampín. Vale. Ata que chega un momento que esa estrutura Si pode ser pa hoxe, millor, vai caer. Non viña preparado para isto, Pampín. O teu equipo pode che dicir: Xosé Manuel, saca do fondo, da arriba. Sácase un. Moi ben, Xosé Manuel saca o primeiro libro, non cae a estrutura en absoluto, segue intacta, poñémolo aquí encima. Eduardo Pondal. Iso é, Moi moi ben. Vale, estupendo. Pili, Voy. tócache. Pili vai máis a tiro fixo, non dubida moito. Espera, que non me dan as uñas. Va por outro lado. Dalle unha patada por outro lado. A ver, Pili. Mételle o tacón. Está moi metido, Pul, para fora, aí, aí. Iso é, moi ben, Mira Pili. que caballero soy que la ayudo. Moi ben, A ver si la vas a tirar. Como a tires, vai pa... Esta non cae, que moi pronto. Moi ben, isto é compañerismo, Aí va. Moi ben, Xosé Manuel, tócache. Entre Carlos Casares en Curros Enríquez, Aquí. te Por aquí, Carlos Casares. Debaixo. Entonces quito esta. Sí. Están quitando as pezas do medio que en teoría... Pero con xeitiño. Uy, no. Dalle fuerte, sale. Parada, porque está atascada. Aí, aí. Ahora ya está, ya Ademais- está. Ya podes vir. Ya podes vir. Mira que diferencia. Sí. Eu axudei na ela. Ela non me axudei. Estou mal da columna. Mira, Pili, Álvaro Cunqueiro. Que Claro. parece que Mira non. aí que vas a tirar. Aquí, non? Mira que ben, para seguir a estrutura. Para facilitarme min ou ela. Ou a eles, que nos A están eles, vendo nesta casa. A ver, Pili vai... Están facendo a mesma estrategia os dous, sacando as pezas do medio que en principio parecen as máis doadas de Ben- sacar, ben moi e a estrutura preparada, Pili, vai logo. seguir intacta. Aí saca Pili, moi ben. Agora sí E que agora tens... que saco eu? Isto. Ah, pero cuidado ahora, Non peligra, non?
Perfecto. Uno de este lado. Oye, uno de este lado de aquí, de este lado. A ver, Pili, ti cal vas a sacar? Quedaba aí un ano medio que non dubida Pili. Daríame pena que perdera a Pampini. Pobriña. No. Non me pone nervioso a parada. Fágote cosquillas. No, Lois Pereiro. Lois Pereiro. Aí. Isto xa empeza a menearse un pouco, eh? Xa. A ver agora, Xosé Manuel. Si quito esta cae. Si quito esta cae. Esa que tens que quitar. Non, que cae. Sí, non cae. Xa non quedan máis. Xa agarrou por E aquí. si quito esta... Esa ben. Está ben, verdad? Ai, sí, que desa no medio, sí. Eu creo que está ben. Estádelo facendo moi ben, eh? Está ben. Está ben. Luis Seoane. Aí, moi ben. Cuidado, non toques moito. Donde apoyo, Iki? Aí, así, aí, donde estás? Ai, Pampín, que igual perdes, que peniña. Pili, como ves a cousa? Mira, os teus compañeros están che dando aí un consello, non sei se queres... Pedrallo y Suso de Toro, el de la izquierda. Calchedín. No, arriba. Ese. Bueno, mira, hemos venido a jugar. Moi ben, Pili. No, tú has venido a ganar, que se te nota mucho. Despaciño. Yo he venido a jugar, que estoy demostrando que sé perder. Pero tú... es mejor perder. Uy, ben, Pili. Nunca digo. Ay, María. Aí. Méndez Ferrín. De aquí para arriba non se pode tocar, porque está todo que peligra. A ver que che digo, Xío. Aquí non se pode, espera. Aí debajo da salida de Castro. Non lle quites a visibilidade ao meu equipo. Vete cos teus irmãos. Están dicindo Entre por Rosalía igual y- a mesma estrategia que Debaixo de fixo Pili. Rosalía a da esquina. Debaixo de Rosalía. Por este lado, por este Por lado. aquí. Por este lado. Debaixo de Rosalía de a da Castro, esquina. esta. Pero con cuidado. A mesma estrategia que fixo. Espera un momento. Bueno. A mesma estrategia que Ten fixo cuidado, Pili. Con moito cuidadiño. Sí, a ver. É o mesmo que fixo Pili, non? Non Quero respires pensar, forte, Pili. A ver. Ai, ben. Un aplauso para Parada. Ole. A ver, Pili, agora que? Isto é moi arriesgoso, pero bueno, vou non facer. Vai a sacar aí. Arriesga. Es el único que hay. Lo importante es participar. Ay, ¿Qué non más va a sei, ganar, Pili? Uy, cuidado. Uy. Ay, cuidado, Esta está moi metida, eh? cuidado. Sen medo. Se medo Vale, non, medo. se move todo. Venga, ánimo, Pili. vamos. Un aplauso para Pili. Vas moi ben, Pili? Mira, hondo, profundo. Pili. Ay, Pili, ahora lo que queda que es lo más difícil. Veña. Isto parece que todo va unha caixa fuerte, chico. Pouquiño a pouquiño. Caixa aí todo. ¡Qué espera. tensión, Pili, por Venga, Dios! venga, que tú No, puedes. móvese a... Ay, Uy, ay, ay, ole. Están jugando, Aquí ya está la cosa fatal. Ahora está fatal la cosa. Ahora que... Pero non hai nada para sacar, espera. A ver, parada. No, aquí no hay nada. Si yo saco esta, Ay, no hay pues. nada, pero Pero Esa, tiña que caer creo unha que arriba esa da outra. tamén. te cae Espera. todo. Aguanta aí camán e tira rápido. Con a man Ay. diante, Si tiro e muy tira todo rápido, que podes. Estás con Vicente Risco. Sí. Estás con Vicente Risco. Dios mío. Risco. Arriscamos. Esto es muy difícil, ¿eh? Sacas a Vicente Risco e xa gaña. Ah, pero Vicente Risco que sale por aquí. Ah, sí, perdón. Esto. Veña. Moi ben xogado. Punto para Pili Pampín. Por un peliño. Faltóme esto. Vive comigo. Non é fácil, eh? As cousas como son, non é fácil. A ver que me prepararon por aquí os compañeiros que temos por aquí. A ver. Hai algo para comer? Gusta vos ir de picnic, temos Sí. por aquí. Bueno, depende cómo sea o picnic. Debe, sí. Un picnic pobre non, A pero un ver, bon que picnic. temos por aquí. Pero eu non pedín isto. Donos! Donos. Que ricos traen! Por qué? A ver se do aberto. A ver canto bonus cabe no Vale, dedo. entón xa sei por que están aquí os donos, porque Me Pili, encantan os donos. Sí. é unha das Non túas se me nota. dos teus postres favoritos, digamos. Pois nada.
Que che pasa a ti cos donuts, Non Pili? Que che engorda. pasa a ti cos donuts? Mira. É algo que che gusta desde cativa ou que? Sí me gusta, pero cando máis coín donos na miña vida Sí. foi cando quedei embarazada da primeira filla. Ui, os embarazos. Douseme polos donos. É dicir, que a ti en vez de o xamón ou estas No, cousas, é claro, o como estaba no aceitunas, que é o típico. restaurante, chegaba a xente a desayunar e non había nunca donos, porque xa sabía papá o pilipampín antes. Solo quedaban croissants. Que podías un don, aí non había. E pasei anos sin tomar donos. Pero ahora últimamente xa estou collendo gustillo outra vez. Pero non estou embarazada, é palabra que non. Imagínate. Si no embarazo deuseche polos donos. E no segundo por mazáns. Ben, foiches evolucionando en canto a comida xa, eh? Sí, pero non volvín a comer máis mazáns, eu, No. Non son moito de fruta. Sen embargo, os donos, sí. Ben. A ver que hai Todo aquí que non podo, a mí me encanta. neste... Está perde aquí, a ver. Mortadela con aceituna. Tamén che gusta? Me encanta. Pero... Para ti tamén a mortadela, é para ela. No? É para min. Claro. Eu que cando iba Que será o que non me gusta a min? Gustábame o Pues nada, imos seguir viaxando no tempo con fotografías que nós temos buscadas para vos. Ajá. Neste caso, de Pili. A ver. Pili. Anda! Que recordos. da primeira comunión, non? Eras unha rapaciña, que, claro, Sí. 8 añiños, tira. É a foto da boda parada. A boda, Claro. no? Tú casaste, eras menor de edad. Non, home, caseime aos 27 anos. No lo parece, no lo aparenta, eres muy 27 joven anos. ahí. 27 anos. Gusta o xesto Ainda que... sigo co mismo. ¡Qué aburrimiento! Cambiamos de fotografía. A ver. Ai, que bonita. Aí está Pili, Sí. que xa nos diste quen eres destas que está aí. Pois claro, está a do pantalón rosa. A do pantalón rosa é Pili. Miña abuela. E con quen A estabas? que Cos nos teus criou, irmáns? si somos los 4, Estades aí, e os máis 4? miña abuela, sí. Os que estades aquí hoxe, Sí. todos. A que nos criou aos 4. Wow. Sí. Entrañable. Que foto máis bonita. Moi bonita. Sí. Vexote emocionada vendo a túa avoa porque xa sabemos que para ti foi Bof. e moi importante, Sí, unha persoa que... para min. O primer traxe de actuar comprou moela. Sí. Sí. Bueno, dedicou toda a súa vida aos seus netos, á súa familia. Era unha muller moi traballadora, moi aforradora. Despois, cando animamos a ir co Inserso, que ela desde que enviudou non fixo máis vida, non? Sino estar sempre de luto, sempre de negro. Sí. Cambiamos un pouco a idea, intentamos que puxeras as batiñas Sí. grises, xa non aquel negro riguroso. A cada sitio que iba María co Inserso, aí me traía telas ou vestidos para eu actuar. Sempre. Si non, preguntaba, removía Ela celo, movía ceo mareterra para para traerche traerme a tela telas para o vestido. que non encontraba por aquí. Que bonito, Pili. Pois que recordo máis lindo. Escuché unha anécdota fuerte de miña abuela. Veña, conta. Sempre cando empezaba o verán e as galas, eu ainda non estaba casada, sempre me levaba para a súa habitación un termo con leite quente para que eu non me deitara nunca, ainda que chegara ás 5 ou 6 da mañán, que non me deitara nunca sin tomar algo quente antes de ir para a cama. Unha vez fomos a cenar todos a Padrón, a casa do que hoxe é o meu marido, e fomos todos da casa. E os cartiños, todos que ganaba no Bran, daballos a ela que nos guardaba nunha caixa desas de ferro que había, Sí. ela tiño cerrado a cale a canto. Aí non entraba ninguén. E ala marchamos todos a cenar a casa de miña sogra. Sí. E cando viñamos de volta serían as 2 ou 3 da mañán, non me recordo. Vai miña abuela cunha linterna e métese no xardín con un sacho. Sí. Eu pola ventana, esta muller que fará estas horas, ás 2 e 3 da mañán, na leira. Abuela, que fa? E aí me vexo que me ven ca caixa dos cartos debaixo. E digo, yo, abuela, que fixeches? E di a neniña, se a xente ao millor sabe que non estamos na casa, entraban a roubar, robaban os cartos todos. E dixo yo, abuela, e se nos chega a pasar algo,
Si che chega a pasar algo a ti, xa non sei onde teño os cartos máis na Non atoparía los cartos nunca. Tiñas que poñerte a Encerraos en buscar. vida. Sí, mira o que facía ela. Que maravillosas. Que responsabilidade tiña cara a nós. Claro, é responsabilidade enorme. O polo medo de perder, non? Eses cartos que tamén quería guardar. Actuabas cando eras cativa. Sí, claro. Non sei se temos fotografía desto, ou non temos, aí temos unha ilustración de Gris, que actuaches co teu irmán José, e fixestes unha coreografía de Gris. Isto había que velo, Pili? Sí. Como foi ese momento? I got you, brought the flyer. Sí, no colegio, sí. José, que? Ele era John Travolta, e Olivia, como podes comprender. Hombre, claro, non, ao revés, non podía ser, non? Como foi ese momento, José? Bueno, foi un momento moi bonito. A verdade é que a min sempre... Eu, cando era xove, máis xovenciño, lógicamente, gustaba moito bailar. A película esta tan pronto a vin, o movimento de John Travolta co pelo así, cando tiña pelo, co pelo así de punta, sacar a chaqueta, tirala, tirarse no suelo de rodillas, facer eso, pois tal. E a raíz daí, no colegio sempre facía festivales, ao final de curso, e con miña irmán decidimos montar unha coreografía e veña. A vivir, a divertirse. Sobre todo a divertirse. Podo imaginarvos perfectamente. Que coleccionabas cando eras cativa? Que coleccionabas? Coleccionabas algo? Seguro que algo sí. Coleccionaba? Algúnha revista? Sí, era moito de Nuevo Vale, destas cousas, destas revistas que había. Da Superpop. Superpop, xusto. Sí. Gustabache coleccionalas? Sí, máis que nada coller os pósteres de os chicos guapos. Vale. En vez de que o libro puxera matemáticas, quinto de GB, pois non, empapelaba o libro, quedaba máis chulo con póster de, eu que sei, daquela Los Pecos, Camilo VI, daquela... Tiñas toda a habitación, seguro, todo o cuarto pegado... todo. De Superpop. Sí, todo de Superpop. Pois tamén temos un agasallo para ti esta tarde que me vai traer o noso compañeiro Santi, que non sei por onde anda, que me vai a traer... Aquí está, grazas, Santi. É o máis grande. Xa vexo. Máis grande e ademais mirade que está moi ben decorado, corazón. A ver a onde te leva isto. Será un admirador. Un admirador? Eu que sei, xa non non sei. sei, non parado. Non sei que será. Sí, claro, tes que abrilo. Gustaríanos que o abriras. Ai, non sei, xa estou nerviosa. Que compartiras con nós ese momento. É que non me gusta moito romper os papéis. Din que dá boa sorte, verdade, romper os papéis. Ai, que bonito! Ai, grazas! A ver, enséñanos. A portada da Superpop, Pili Pampín! Que chulo! Pois aí tes a portada da túa revista, unha das favoritas que coleccionabas cando eras cativa, a Superpop, e aí Pili Pampín de portada. Me encanta! Me encanta! Grazas aos dous, por estar hoxe aquí e compartir as vosas experiencias e viaxar con nós no tempo. Pili, vente! Vente, Pili, ven! Pili, a mí non me importaría empatar contigo, Sería un honor para mí empatar xa sei, Parada, xa sei. Que sepas que sería un honor. Que sepas que te acaban de regalar un punto pola cara. Eu prefiro empatar contigo que perder. José Manuel, imos ver como baila Pili Pampín. Vente comigo. Vou a reírme un pouco. Non, podemos facerlle os coros ou o corpo de baile tamén. Pili, que soe a música para Pili Pampín. Vamos. Aí está Pili. Nos facemos un corpo de baile tamén.
moito grande, Pili Pampín. Puntazo para Pili Pampín. Imos comezar por Pili, poñémonos serios, exame final. Pili, primeira pregunta para ti. Cantos números hai no teclado do móvil? Por certo, podedes preguntarlle aos vosos compañeros. Entre almohadillas e todo. Cantos números hai no teclado do móvil? 9. 10, 10. 9, pero cambiou o 10. Cales son? Do 1 ao 9 ao 0. Avanza, Pili Pampín! Pili, en que provincia se atopa o concello de Rois? Na Coruña, muller. Ela xa avanza! Avanza! Que cor reflite toda a luz que recibe? Que cor reflite? Toda a luz que recibe. Esta é difícil, Eu creo que o blanco, non? Que cor reflite toda a luz que recibe? Eu penso que o blanco. Queres preguntar? Dicimos branco. Eu creo que blanco. O teu equipo non sabe, parece? Eu creo que sí. Sí, eu creo que sí, digo blanco, venga. Dixo branco. Sí. Que cor reflite toda a luz que recibe? O branco avanza! Pili.com.es, cal é o dominio de internet de Galicia? .com.es. Cal é o dominio de internet de Galicia? Ai, sí, xa sei. .gal. Avanza, Pili! Pili! Como se chamaba o esqueleto trompetista do Supermartes? Ai, espera. Atilano. Avanza! Ui, que cae! Pili, Que? María Pita defendeu a Coruña contra a invasión da Armada Invencible. De que nacionalidade eran? María Pita. Defendeu a Coruña contra a invasión da Armada Invencible. Sí. De que nacionalidade eran? Eu que sei, María Pita está na Coruña. Pois eu que sei, na Coruña. Os invasores, preguntamos. María Pita defendeu a Coruña contra a invasión da Armada Invencible. De que nacionalidade eran os invasores? Armada Invencible. Francesa. Podes Os preguntar. invasores será un telefilm. Franceses, vou dicir franceses. Franceses? Sí. O ingleses. Eu que sei. Incorrecto. Oh, Pili, qué pena me está dando, Pili. Ay, qué tristeza, Eran Pili. os ingleses. Bueno. ¿Qué A le ver, vamos sempre a fui máis de facer? inglés, pero... Estades no mesmo punto agora. Eu Tú non lo vou, sabes, yo no tengo mala intención non vou contigo, abandonar o Pili. programa. Pili, como podes querías remontar. facer ti. Sí, Todo sí. é posible. A ver. Cal é o nome da guerra que durou 116 anos? Os 100 anos. Cal é o nome da guerra que durou 116 anos? Pili, di. A guerra dos 100 anos, non? Avanza! Ahora xa estaba. Pili, se acertas esta pregunta estarías ao mesmo nivel que Xosé Manuel Parada. Vale, venga. E a unha pregunta da final. En que concello se atopa a Casa Museo de Rosalía de Castro? En Padrón. Pero a que provincia? En que concello? Ai, no Concello de Padrón. Xa vou, está diante, xa sei. Avanza! Estamos empatados. Como os pimentos, Como os en pimentos. Padrón. Sí, uns pican, outros non. Outros non. Gañaches ti esa vantaxe que ela tivo ao principio. Entón, agora, se ti acertas esta pregunta, ti e máis o teu equipo seríades os gañadores do título dos mellores da clase. Así que concéntrate. Daríame moita pena, Pili. Porque si eu vou diante que... O esforzo que ha feito Si vamos a muller. 5-3. ¡Bravo! Parabéns! Parabéns! Poden dicir que os vosos equipos. Pero a ver, eu con sinceridade comparto o premio con Capili. Unha máis. Eu comparto o premio con ela. Moitísimas grazas a todos por estar con nós unha noite máis. E lembren que ninguén é